Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Neste vídeo quero vos falar de compost, da composteira e de problemas que poden xurdir nunha composteira, porque ás veces temos tanta información que pode dar a impresión de que non temos tanta titulación para facer compost. Realmente non é tan complicado. Entón, eu quería vos falar de posibles problemas que poden xurdir nunha composteira e como solucionalos facilísimamente. O compost é un proceso totalmente natural de descomposición de materia orgánica que temos en un sitio controlado, neste caso nas composteiras. E vai nos aportar múltiples beneficios na nosa horta. O primeiro é que non generamos residuos, porque todo o que fai a horta de máis ou cando temos que limpar pode ir para a composteira, sempre e cando non estean as plantas enfermas, pero todo vai para a composteira. Vai nos axudar a mellorar a calidad do noso chan e a fortalecer o sistema todo da horta. Co cal, o que vamos a obter son as plantas máis fuertes. Vamos a ter unhas plantas máis fuertes gracias ao noso compost. E o mellor de todo é que, para facer compost, realmente non temos que saber nada, porque o compost ocorre de maneira espontánea na naturaleza, o sea, faise totalmente solo, e nós non temos que saber nada. O que podemos é ter información de como se pode acelerar máis o proceso e de saber solucionar problemas que teña a composteira si ocurren, é que realmente non temos que saber nada, porque o compost faise el solo. Vos pensade en un bosque maravilloso, donde hai moita variedade de moitas plantas, hai biodiversidade. Algunha vez vistedes ali algunha plaga ou algunha peste nesas plantas? Non a teñen. E, sin embargo, ninguén vai ali a abonar ou a fertilizar, porque ano tras ano as plantas que nacen e que morren sirven de alimento, van facendo o seu propio compost e é o xusto e o necesario para que ese monte estea tan ben equilibrado que non haxa problemas de pestes nin de plagas. Pois é o que temos que buscar na nosa horta, que o sistema estea o máis equilibrado posible, que nós non esteamos aí añadindo demasiadas cousas, e o compost é a alma da horta, o sea, porque a salud de unha planta empeza por estar en un lugar donde as súas raíces non lle falte de nada, sin ter que estar añadindo cousas. As plantas realmente non se alimentan de compost. O que facemos ao aportar compost é aportar biodiversidade, miles de millóns de microbios en un solo puñado de compost, e os microbios son os que, digamos que son como os cociñeiros que van a fabricar a materia que as plantas poden comer, porque no compost hai materia que aínda está descompoñéndose e as moléculas, digamos, de alimento para a planta non están asumibles, a planta non é capaz a absorbelas a través da agua, porque son moi grandes, e na maioría das moléculas nin siquiera son asumibles non polo tamaño tanto, sino porque non están como agarradas a unha molécula orgánica que poda ser asumida pola planta a través da agua. E aí é onde entran en xogo os microorganismos. Cando aportamos compost á nosa horta, ás nosas tomateiras, realmente non lle aportamos alimento á planta. O que facemos é alimentar o chan, o sea, facelo fértil, e eses miles e miles e miles de microbios que hai en un solo puñadiño de compost son como se foran os cociñeiros da planta, e o que van a facer é como seguir descompoñendo a materia, reproducíndose, morren uns, veñen outros máis pequenos que comen os desfeitos que eses deixaron, o sea, que é unha cadena interminable. Bueno, interminable non sei se será, cando cheguen a niveles moleculares de átomos, pois parará en algún momento, non o sei, pero ten sentido. O que vos iba a dicir é que os bichos, os microbios, os microorganismos que viven
no compost son os cociñeiros que preparan a comida para que as plantas a poidan asumir, porque senón as plantas non serían capaces. Entón, o que facemos ao botar compost é aportar vida ao chan. E por iso, nun chan que non está vivo, que está morto, pois porque pasámonos ou excedémonos botando, por exemplo, purín a toneladas, baixámoslle demasiado o pH, acidificamos o chan, despois hai que botar cal para compensar esa acidez, para que a planta non morra, pero realmente en un chan morto non hai microorganismos. Entón, hai que aportarlle comida que xa estea asumible polas plantas. E aí é cando entran en xogo pois, os alimentos para plantas que xa están, o granulado, o típico 15-15. Eso é alimento que xa está feito, o traballo que iban a facer os microorganismos, xa lle damos feito e masticado. E as plantas van a asumir, van a comer e vanse a alimentar. O que pasa que están en un chan morto e ese alimento que lle botamos, tan pronto como chove ou así, lixíbiase e hai que estar botando continuamente alimento para a planta. E desta maneira, ao aplicar o compost, o que facemos é manter a terra tan san e tan viva que a planta vai a ter alimento continuamente, a largo plazo, sempre. O ideal de un bo compost é que teña, para min, máis de un ano. O sea, pensa nunha composteira como se hasta dentro dun ano pois non lle toca o que hai dentro. E hai que estar aportando materia continuamente, porque os microorganismos traballan, vaise descompoñendo a materia e cada vez ocupa como menos espacio. Entón, a composteira vaise vaciando, non é que se vacíe, pero transfórmase a materia en moléculas máis chiquitinas e vai ocupando cada vez máis espacio. Pero eu a esa composteira, por exemplo, hasta o ano non lle toco. E o compost dun ano está totalmente maduro, apenas lle quedan cousas do que un día foi, e está preparado para ser botado na horta. Estaría genial que destinases pois 3 ou 4 esquinas da horta para facer compost e cada ano pois poder vaciar un ou dúas e deixar as outras dúas que madure pois como con lentitud. A prisa non é boa para nada e iso de facer compost en 2 ou 3 meses, para min non é, eu non o quero, eu prefiero que o meu compost vaya lento, tranquilo, pero seguro. E mirade, si é fácil facer compost, que eso de tapalo, de cubrilo, de medirlle o pH, de medirlle a humedade, de medirlle todo, de ter que estar a revolvelo, de pasalo de riba para baixo, para min, o sea, para min non é, eu non o vexo así. O compost faise de xeito natural, non fai falta a nosa actuación para nada. Nós o que podemos facer é milloralo en calidad, botándolle pois as cousas que necesita para que sea como máis rico en nutrientes ou que se faga dunha determinada maneira, pero eso é demasiada información, pode nos levar a pensar que non temos a titulación necesaria para aprender a facer o compost que nos fai falta para a nosa horta. É moito máis simple. Eu nunca na miña vida revolvín o meu compost. Hai que ter só 3 cousas en conta. Primeira, ti tes que pensar en capas. Capa. Pensando en capas, xa o estás facendo ben. Como teñen que ser as capas? De 3 materias. Materia verde, e non moi apilada, o sea, facendo capas. Materia verde que pode ser erva recién cortada, desfeitos de limpar, por exemplo, un bancal porque xa se acabou esa produción, ou restos de tonas de frutas ou así que vamos recollendo da nosa cociña día a día cando facemos de comer. Despois, a outra materia é seca, que poden ser pois palla seca, erva seca, virutas de madeira, por exemplo, serrín, se non tes outra cousa, incluso podes poñerlle pois algunha folla de periódico ou algún cartón castaño e sin tintas, sobre todo tintas destas toner, que son brillantes. Esas non, revistas non valerían, por exemplo, non? Bueno, a materia verde, por exemplo, tamén entra o que é o esterco todo de animales, materia verde, para descompoñer. E despois a terceira capa sería algo que lle aporte a todo eso como para que non apelmase,
porque senón vai haber outro tipo de descomposición, se entra a podredumbre en xogo e nós non queremos que pudra, para que non proliferen aí os patógenos. Queremos que haga un equilibrio perfecto. Entón serían ramas de haber podado, por exemplo, ou de cando arrancas os coleiros, que iso é moi malo de descompoñer, ou cando cortas o millo, non? Cousas que sean difíciles de descompoñer, pero que lle aporten como oxígeno, oxigenación natural á composteira para non ter que estar aí a remexer. Si pensamos en esas tres capas, verdes, secos e ramas, o compost non hai que remexelo, nin hai que facerlle nada extraordinario. Faise solo. Eu teño na miña horta 5 composteiras, pero aínda así non é moito compost, o sea, non conozco a nadie que faga máis compost do que necesita. Eu, aínda que vacío 3 das 5 composteiras en un ano, non é que diga, que tanto compost teño, non sei que facer con el, porque sempre sobra a que botarllo. De vez en cando hai que botar tamén aos frutales, que parece que nos olvidamos de que non necesitan fertilización, e a miña horta abastece totalmente esas composteiras. Todos os residuos que genero que non estean enfermos van a ir pa aí. E agora vamos a falar de problemas concretos e das súas solucións. Si cheira como a podre ou a agrio, ese é porque ten demasiada capa de materia verde, porque ou ben cortastes moita erva ou botastes demasiadas, non sei, restos de frutas e así. Solución? Aí sí que habería que levantar un pouco, remexer e mezclalo con materia seca e con ramas, aínda que foran ramas das pequeniñas. Eu sempre deixo aquí, ao lado da composteira, algo de ramas que vou quitando, por se algún día me fan falta, porque teño, por exemplo, demasiada erva, porque acabo de cortar a erva, pois vou na intercalando con materia desta seca, ramas que lle van a aportar aireación e non vai a deixar que todo se apelmase e que faja unha capa gorda que chegue a pudrir. Ti pensa sempre nas capas e intenta solapar, o sea, capear, ca materia verde esa que tes en gran cantidad, pois poñerlle follas secas, ou poñerlle un pouco cartón, ou poñerlle serrín, ou virutas, algo de materia seca que este intercalado cas capas verdes. E non vas a ter nunca máis este problema de cheiro como agrio, como podre. Outro problema que, a ver, que non é que sexa tanto problema, todos os bichos que están na composteira, exceptuando ratos e ratas, todos son descompoñedores, todos van a vir a descompoñer. Por eso, cando destines a túa zona de compost, non debe de estar demasiado cerca dos cultivos, canto máis lesos, mellor. Pero son benvidas incluso as babosas, as caramechas, os caracoles. Quero dicir que todos están axudando na descomposición da materia. Pero, si de repente unha temporada tes moitas moscas arredor, pero moitas moscas, iso é porque botastes moita materia verde, sobre todo fruta. Aí hai moita fruta en descomposición. Solución? Tapar sempre esa capa de fruta con algo seco ou cun pouco de borralla de ceniza de haber queimado leña natural ou un pouco de viruta de madeira se non tes outra cousa, un pouco de palla. Cubrilo para que non sea tan atrayente como pas moscas. Pero, ollo, estou falando de mosquiña da fruta, desa que temos tamén na casa, o sea, un exceso de mosca que che molesta a ti, non é que lle vai a facer mal á composteira ningún. Pero hai que aprender a reconocer outro tipo de moscas que vas a encontrar moito na composteira, sobre todo se hai esta materia verde en descomposición, da que vos falo de sobras de fruta, que é a mosca soldado negra. Se non a conocedes, non a visualizades, tendes que ir a mirala en internet. Bueno, eu teño en outros vídeos, falando de composteira, enseño volar, pero agora mesmo nesta época do ano hasta hai poucas, veñen máis cando fai o caloriño. E vades a encontrar por sitios un montón de larvas da mosca soldado negra, pero esa non fai daño ningún. O sea, é un bicho que ademais é solitario, non vai a atraer outras moscas, pon moitos ovos e todas esas larvas son moi voraces e van a axudar, son unha axuda buísima na vosa composteira porque vos van a axudar moito ca descomposición máis acelerada e máis rápida da materia cando está recién botada, cando é máis grande, cando aínda os microorganismos non son capaces a alimentarse dela.
porque ten que haber descompoñedores de todos os tamaños hasta chegar aos microorganismos para que axuden a descompoñer a materia, cando é grande, aínda. Se está demasiado enlamado ou apelmasado, pode ser por varios motivos. Un, porque puxaras demasiada capa de erva verde. Isto corrígese botándolle ramas encima do verde e indo facendo capas. Pero tamén pode ser que lle entre demasiada agua e entonces tes que corregir dúas cousas. O drenaje, eu aquí non teño problema porque están en contacto co chan un pouco levantados e o drenaje non é un problema. Tes que corregir o drenaje ou tapar parcialmente. Non é necesario unha composteira que estea tapada, pero se tes problemas de humedade e de encharcamento, sí que estaría ben que a tapes parcialmente, con calquera cousa. Non ten que ser unha lona tampouco. Mismo uns cartóns para que non lle entre tanta agua e xa estaría. E que pasa se está todo como moi seco, que frena a descomposición. Queda aí como parado, deixa de descompoñerse, porque por eso necesita as dúas materias, a capa verde e a capa seca. A capa verde vai a aportar nitrógeno, que é totalmente necesario para a vida dos microorganismos, e a capa seca vai a aportar carbono, que é o que necesitan para reproducirse, alimentarse, e que a descomposición non pare. Entón, temos isto como moi seco e parou a descomposición. Solucións. Capa de materia verde. Ou tamén pode ser que teña demasiada capa de parte leñosa. E iso tamén non é bo porque sí que necesita aireación, pero se hai demasiados huecos tamén para a descomposición en este lado porque no aire non hai microorganismos que descompoñan materia. Entonces, solución, empezar a encher todo isto de capas. Capa seca, capa verde. Pero tamén pode ser perfectamente por falta de humedad. Se estamos en unha época do ano que hai moita sequía e a composteira está ao sol, que non deberían, están mellor como en semisombra, en sitios onde estean un pouco protegidos de moitos rayos de sol. Pero se a tes como moi exposta á luz do sol e fai sequía, pois tela que regar como se fora unha planta, pois cada 3 ou 4 días regala un pouquiño por encima para aportarlle a humedad que necesita. Ou tapala, cubrila con cartóns e mollar eses cartóns, porque o cartón vai a aportar xa a humedad que necesita. Ou, non sei, unha manta vella, por exemplo, que teñas ou así, botaslle por encima, mollas esa manta e xa estaría arreglado tamén. Problemas con ratos e ratas? Ese sí que é un problema. Nunha composteira son benvidos todos os bichos, como vos dixen, menos ratos e ratas, porque as súas cacas non son axeitadas e poden nos traer patógenos e transmitir enfermedades. A nós ou as plantas. A ver, non digo que ao mellor unha rata que estea escapando de algún sitio, que se vexa apurada porque está preñada, e que che poda parir na composteira, que iso pode pasar. Pero se de xeito natural e permanente ti tes ratos e ratas na túa composteira, aí algo estás facendo mal ti. Entón, tes que evitar. O sea, unha rata, se se queda a vivir na túa composteira, é porque ten abeiro, o sea, protección, e ten comida, ten alimento. As ratas non se alimentan de materia orgánica, vegetal, en descomposición. O que tes que evitar é botarlle comida, porque se lle das abrigo, caloriño, porque nunha composteira hai moito caloriño porque a descomposición fai calor. É o que quero o rato, pero se ainda encima lle botas de comer, está nun resort. Nunca, nunca, nunca deberías de botarlle á composteira restos de comida cociñada. Que eu sei que hai quen aconsella que sí, que se poden botar e tal, pero a larga vas a ter problemas con ratos e ratas, o sea, nunha composteira non se deben de botar restos de comida, nin de aceites, nunca, porque lle vai a cheirar ben e van a quedar aí a vivir. E outra cousa, pode ser que non estean vivindo na composteira, pero que ti os vesas aí de vez en cando. O que tens que facer é manter limpo todo arredor para non darlle posibles refugios donde estar a vivir, non sei, montes de leña olvidados e podres ou cousas cubertas con lonas.
sitios onde se poidan quedar a vivir. Se están a vivir ali e veñen a comer aquí, siguen estando no resort. Quero dicir, viven no hotel e veñen comer ao restaurante. Evita sitios onde se poidan abrigar. O meu querido nano, con respecto a isto, penso que fai un bo papel, o sea, fai o seu traballo. Si a pesar de teres todo isto en conta, de pensar en capas, de facelo todo ben, a túa composteira frenou a súa creatividade, digamos que deixou como de descompoñerse e notas que ao mellor en 15 días non che vai baixando, tamén pode ser por falta de microorganismos, non lle foi ben ou o que fora e hainos que reactivar. Como reactivamos o funcionamento de unha composteira? Vamos alá. Podese reactivar de moitas maneiras. Unha maneira é, se che quedou por aí algún tipo de purín que fixeras e xa non lle queres botar ás plantas porque xa ten un tempo e para as plantas pode ser malo ou sospeitas que non está ben feito ou fermentouche moito e pasouse de fermentación, coidado con botalo ás plantas porque podes facer mal ás plantas, podelas queimar. Pero non deixa de ser un líquido que está cargadiño de microorganismos porque é un fermentado. Entonces, añadirlle fermentados, mismo de erva, calquera tipo de erva, ti cortas erva, bótala nun capacho, deixala fermentar, e cando se descompoña esa erva, botaslle todo ese capacho de líquido á composteira. E con isto conseguimos que os microorganismos como que se reactiven, faz como novas colonias de microorganismos para que volvan outra vez a vir, a facer o seu traballo, colonizan outra vez o sistema e empezan outra vez a descompoñer a materia. Outra cousa que lle vai moi ben ás composteiras para reactivar o seu movimento de microorganismos é, por exemplo, o suero de haber feito queso ou de haber feito kéfir. Isto é suero de kéfir. Isto está cargado de microorganismos. E non o vou usar, por exemplo, na casa. Pois tamén lle podemos botar á composteira. Que, mira, se empezaba a ferver, o sea, facía unha segunda fermentación, fíxome... Que che va a dicir? Os microorganismos que viven aquí non son, digamos, os que viven perfectamente nunha composteira. É verdad, pero vanlle a servir como de un primer empuje para empezar a formar novas colonias e que a composteira arranque de novo. Isto podese conseguir, pois, eso, con purins, con agua de fermentados, con eso, suero de kéfir, ou, por exemplo, con un pouco de levadura, de panadeiro, de viana, desfeita en agua e añadida, que tampouco é axeitada, non? Pero se non tes outra cousa, vale, porque a levadura ten microorganismos e fermentos e van a empezar como a reactivar, é como para darlle ese empujón para que a composteira pexe outra vez a traballar e a funcionar ben. Que che volvo a recordar que unha descomposición demasiado lenta pode ser un mal equilibrio de capas. Ti pensa en capas, verde, seco, ramas, verde, seco, seco, verde, verde, seco, ramas, verde. Pensa en capas. Vamos ca presencia de hongos na nosa composteira. En principio non son malos, sobre todo se son así como blancos ou así un pouquiño beis ou así. Son hongos que se crean naturalmente, sobre todo porque hai materia verde en descomposición e co calor da descomposición, pois formanse eses hongos. Poden ser como un pequeno, como se di, algodón, ou poden ser como filamentosos, non? Que pode ser como un núcleo e despois como facer como filamento, sobre todo se hai cachos de madeira en descomposición, forman os filamentos, non pasa nada, non son para nada malos, porque isto que están facendo é axudando á descomposición. Así que neste caso non se fai nada. Pero, se eses hongos son verde azulados ou castaños ou negros ou rojizos ou así, entonces aí sí que hai que actuar. Bueno, os rojos e azules, se botas cítricos, é normal que se formen, e non son dañinos, quero dicir, ainda non son malos, pero se son castaños, negros ou así, ou rojizos, iso é porque hai demasiada materia verde
en descomposición fixo moito calor e criáronse eses hongos. Aí sí que hai que actuar. Non é que sean malos, porque están aí para descompoñer materia, pero poden soltar como esporas que podan ser alérgenas para nós. Entonces, actúa, botalle algo seco encima, botalle viruta, botalle un pouco de serrín ou follas secas ou así, e mezcla iso para romper como esa cadena de calor que está facendo que eses hongos vivan ben nese momento aí. E despois xa por último, que pasa se nacen setas? As setas que nacen nunha composteira son normales se foste escoller materia, por exemplo, ao monte, follas ou hojarasca de algún sitio onde non hai moita actividade humana, non, digamos, que é onde nacen mellor as setas, onde ninguén anda ali a remixer. Pois se traes desa materia ou traes materia do monte ou traes, por exemplo, caca de cabalo que vive no monte ou caca de vaca que vive no monte, porque o comen e na súa caca proliferan moi ben. Non son indicadoras de nada, non fan nada malo, quero dicir, as setas que nacen de haber botado produtos do monte, se son follas ou caca de cabalo ou de vaca, destes do monte, pois só lo indican que foste ao monte a collelo, non pasa nada, o sea, deixas estar porque non fan tampouco mal ningún. A xente pregúntame, e como faz para vaciar a composteira? Porque están acostumbrados a ter unha portiña aquí abaixo para ir quitando o compost de aí, non? Eu realmente son 2 arillos destes de facer pozo que me quedaron aí. Pero vou vos a enseñar como a quito eu. A parte de arriba sempre vai a estar sin acabar de descompoñer, pero que isto é normal. Entón, a parte de arriba teño a que quitar. E vou na botando aquí xusto no chan, porque como é materia sin descompoñer e ten aínda paus, jarabulliños e así, vai-me servir como de primeira cama, cando acabe de vacialo todo, sírveme como de primeira base, para que quede a aireación xa pola parte de abaixo, e a parte ten como xa microorganismos aquí. Entón xa lle vai a servir como de reactivador principal, ou, bueno, primeiro, para empezar a encher de novo e a descompoñer de novo. E xa a partir de que quitamos a primeira capa, isto xa é compost. Mais abaixo será totalmente casi humus, porque esta composteira leva casi 2 anos sin lle tocar. Entón, agora é cando empezo a recolleitar para irlle a botar ao que necesites, a todo o que necesites. Jarabullos destes, ou sea, ramiñas, sin acabar de descompoñer, sempre vai haber, pero isto non é malo, isto retiras e depois volves a poñer na parte de abaixo, para compensar a aireación do fondo. E as ramas non lle fan mal ningún, aínda que haba cachiños de pau, poden ir igualmente para o sitio onde queiras fertilizar. Mirade que maravilla de compost. Cada unha destas composteiras é máis ou menos 1 metro cúbico de compost, de material, que teño para fertilizar a miña horta. Pero para este verán, para este ano, só vou a usar esta, porque é a máis antigua, a máis bella. As outras dúas que vos enseñen ao principio, pois están como no seu período de comienzos. Así que agora vou a utilizar este compost, parte del jardareino, porque a min gústame fertilizar as solanáceas, os seus pimentos, tomates e as berenjenas, as xudías, cando están na mitad do ciclo, para darlle como outro empuje por se acaso alá en julio ou agosto, botolle outro pouco. Entón, algún jardareino, en sacos que permita algo de aireación, non se poden pechar hermético nin en sacos de plástico, porque senón morrería, nada máis. Quédame moito que palear aquí, pero moito, moito, moito que palear. Vou traballar. Outra idea que acabaseme de acordar agora, non me acordou antes, hecho que ten, que se tendes unha composteira frenada en actividade e non se vos descompón, e respetaste deso de facer as capas de carbono, nitrógeno, cousas secas, cousas verdes,
Pero igualmente, tende a frenada, é unha moi boa opción tamén botarlle unha capa de un compost que xa está feito, porque cada puñado desto ten miles de millones de microorganismos aquí vivindo, aínda que ti non nos vexes, eu tampouco, claro, non somos capaces de sabelos, pero é unha boa opción para reactivar o crecimento. Botalle unha capiña de un compost que xa está maduro, tápalo con un cartón, humedeces ese cartón e xa reactívase en nada. Nunha semana xa empeza a baixar e xa podese estar botando. Esta é como darlle de comer a un insaciable, a un incansable. Para aplicar o compost estaría ben habelo botado na terra antes de plantar as plantas, pero tamén se lle bota ahora así e despois rajas por arriba, tamén xa está, xa lle chegaría, o sea, porque os microorganismos van a ir filtrando cara abaixo. Non lle temas facer compost, o sea, facer compost non é tan complicado como nos queren vender, non é necesario ter, Dios, calar fai agora, non é necesario ter tampouco aparatos medidores de pH, de temperatura, de o remexedor. Con estas 4 normas básicas de facer capas, xa vas a facer o mellor compost do mundo para a túa horta. Eu quedome aquí repartindo compost por toda a horta, que teño aínda por diante moito chollo, e para vos, pois, nada máis. Espero que vos axudaran todos estes consellos. Se é así, hai unha nova modalidade aquí no YouTube, que é hipear. Daslle o pitoque de hipear, simplemente é como aconsellar o vídeo se che gustou, para que outra xente diga, bueno, pois está moi hipeado, o sea, está moi aconsellado este vídeo. Hipeade, dadelle ao like, compartide, e se aínda non me seguides, seguídeme para máis consejos e videoconsejos. Nada máis, miña querida xentiña, como vos digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede super felices.